soira vai bella, como a min. Calquera día morremos as dúas afuciñadas. Ai, vou ver onde caín, a ver se atestei co sitio. Vaya, se non trouxen as gafas de Cesca. Vou preguntar a esta xentiña. Vostedes, estou en Coruña, non si? Ai, doeme o lombo. Voume sentar neste curruncho, mentre se gato polas miñas comadres. Miñas donas, meus señores, aquí estamos os testeos. Vimos contar unha historia. Ai, mamasiña, que medo. De meigallos e fantasmas, de vampiros e morcegos, ruxe na negrura. Ai, mamasiña, que medo. Remirado e relambido, nese arrepiante castelo, vive o xigante Xubenco. Ai, mamasiña, que medo. Ten Xubenco grandes dentes e grandes ollos funestos, ten voz de trono arrepiante. Ai, mamasiña, que medo. Cando chega non te pensa, será Xubenco famento, papa primeiro que atopa. Ai, mamasiña, que medo. Logo de papar a xente, e co bandullo se achego, deítase cun ollo aberto. Ai, mamasiña, que medo. Asexando todo o día, este xigante no centro, quere engulirnos a todos. Ai, mamasiña, que medo. Quen atope co xigante, pode facer testamento, non fiximos por si acaso. Ai, mamasiña, que medo. Andrómenas, paparruchos. Pero quen vai creer semellante historia? Nos! Como? Credes vos que pode ser certa semellante parvada? Sí! Pero que clase de xente vive neste lugar? Se se contou non asusta, ni nos nenos de chupeta. Oh, canta burremia. Sodes todos uns cagainos. Sí, señor. Uns cagainos aparrulados. Uns papalizóns. Uns paifocos. Uns... Alta aí! Un momentino. Desculpe vostede, señora, pero non imos permitir que unha forasteira veña a facer a chupa a nosa conta. Sí, porque vostede forasteira. Ben que fosen daqui. Non andaría tan arrechada, nin tan chacharachera, nin tira a lingua tan afilada. Sí, señora. Os aquí presentes, habitantes todos deste lugar, ben sabemos que o xigante Xubenco non é un conto. Ai, non diga o seu nome, que le dá un desfado. Ai, sí! Parade, que se iris Xubenco, espero non do parado! Eu dicir Xubenco e chorar ao xente chorar. Alto aí! Un momentinho. Que se tedes pensado pingar o mozo moito tempo, podedes aforrar o traballo. Non soporto os melodramas. E que me ensenou vostede, se non é moito preguntar? Oh, desculpen que non me presentaran. Chámome Celidonia Colondra e son bruxa profesional, que sexa. ¡Unha bruxa! E como foi que caeu por aquí? Víronme caer. A miña vasoira vai bella, pero o piloto automático ainda funciona de maravilla. Foi dicir, vasoira, a Coruña, e caer xustiño aquí. E por que ir justamente aquí? Pois verá, todo o mundo sabe que as bruxas, de cando en vez, facemos unha xuntanza coa lúa chea e esas cousas. E sempre buscamos un lugar solitario, como esta, inda que chegar foi un barullo. O tráfico polo ceo anda cada vez peor. Avións, satélites e toda esa ferrallada voando por aí solta. E polo que vexo, cheguei a primeira. De seguro que as outras bruxas están nun atasco. Pois sí que coincidencia. Aquel tempo que non chegan bichos, nin os mosquitos, ben. Moito mellor. A min aseguráronme na xencia de viaxes que en Coruña non hai nin turistas nin mosquitos. Sempre van xuntos uns e máis os outros. E, nunha noite de bruxas, non hai nada máis molesto que os mosquitos e as fotos dos turistas. Acoge, señora bruxa, que aquí eses turistas non lle hai, non. E como vai a veros os primeiros que chegaron que eran os papás? O ver o castelo dixeron, oh, bate por! E ala foron, pobres turistas, o xigante papounos a todos. Xa dicía eu, andan por todas partes. Mira que ir pasar as vacacións, o bandullo do xigante, e se cadra, algúns estaban de lo de meletodo. Un momento, queres dicir que o do xigante é verdade? Sí.
E máis vale correr, porque lles aseguro, señora, que o xigante yo tengo menú como a outro. Na merenda de onte, fixemos 4 porcos que tiña. E bebemos 20 bocas de viña que tiña na taberna. E gracias a que estábamos agachados, que senón hoxe non quedaría nós ni un oso para pillar. Que facedes aquí parados? Correde! Eu non dou moito credo a esta historia, pero polo sí ou polo non vou agardar aquí a que chegue un xigante. Así que, ale, vaseriña, ímonos doando. Dixen ale, vasoira. Xusto agora que ven o xigante, non arranca. Que fos aí, desgraciada? Non tes medo do enorme xigante xubenco? Vaite, puxe! Mamasiña, o xigante non sei, pero ti sí que é grande. Va, eu son un simple morcego do castelo. Vaya, se o morcego ten ese tamaño, non quero nin imaginar como será o xigante. O xigante é descomunal. Faise noite coa súa sombra. E tiveche sorte ti hoxe, porque o meu señor, o xigante xubenco, atópase doente e non pensa deixar a cama. Mandoume a mí sair para buscar un doutor. Meu pobre, e calla mal que parece. Non se o vou dicir, os informes de saúde son confidenciais. Ademais, tratándose dun xigante, despois todo se sabe e pérdese o respeto. E xa está de tanta parola. É urxente localizar un médico. Médico! Un médico! Isto é unha emerxencia. Hai algún médico na sala? Como vai haber un médico se o papo do xigante interfira? E de sobremesa pagou tamén o boticario. Vaya, e que vai facer vostede agora? Non sei, vou aviado. O caso é que o meu señor, o xigante xubenco, está moi maliño e precisa axuda de condado. E vostede non é por molestar, pero coa pinta que ten, non será unha bruxa. Sí, señor, e vostede é moi agudo. Pero se pensa que eu podo ter algún remedio para o seu xigante, vai dando. Son bella e desmemoriada. Non me lembro das receitas de meigallos, nin de laberizos máxicos. Ademais, teño as miñas ocupacións. Imos facer unha noite de bruxas e, casualmente, por ali veñen as miñas comadres. Cidonia, a miña comadre Cidonia Colonna, a veterana de todas as amigas. Hola, boas. Cinza, canto tempo. Pero é esta pequena cinceta, a miña fillada. A mesma, pero non é pequena. Sabe que tira? Esta é a súa primeira noite de bruxas. Ten a ilusión de verse para aprender oficios. Por que leva esas pintas? Oh, xa sabes, a xuventude da hora. Ademais, fai carreira mal en cidades francesas. Cinza, non me veñas a min con esas parvadas. Que as bruxas non andamos por aí con cursiños de inglés. Sabemos todos os idiomas dende o primeiro día. A cousa, madriña, que os meus estudos centranse nas novas tecnoloxías. E se cadra, o día de mañá, entran un trono, porque digo que o vale de ironía, que as bruxas que mandamos xa temos profesor. E menos imos ter se ficamos aquí parados. Alá arriba hai un xigante que, se o deixan, papa o mundo inteiro. Así que vamos, arrinca coa vasoira e ímonos as cadeiras. Non pode ser, Celidonia. O que eu dicía, xa non somos nada. Non teño vasoiras, non pasou a IPV. E a túa, Cinzeta, onde vai a túa vasoira de boa? Ai, madriña, ainda non teño idade para o carné de conducir. E vostedes, veñan falar de vasoiras e o que temos aquí é unha emerxencia médica. E por
se dio Cedonia. Neses tempos que corren, no escritor de mentira, a mí pícame que se ha de ver o xigante que. Se cadra non é un xigante. Pode ser tamén un príncipe negado que se veio un xigante e se lle dou un pico de amor, pode que volva ao seu tamaño natural e case comigo e... Ai, nena, que parvado se te ocorre. Deixa, son cosas de aeropau. Veña, ima a estrena da gasolina. Mecánico! Un mecánico! Isto é unha emerxencia. Hai algún mecánico na sala? Aquí ven, señora, taller en Pedagazo, servicio de grúa, concesionario oficial Santos. Cal é o problema? Problema son os anos. Aquí, a miña orsoira, vai vello e non quere voar. Imos ver, motor de arranque estragado, tren de aterraxe escachado, depósito de combustible bota por fora. E o máis grave, hai piollos. Ah, iso é normal. Hai que ter un gato ou un can. E teño piollos de toda a vida. O caso é que non a podo mañar, son 30.000. Pois con 30.000 piollos, se escollemos a todos de acordo, en dar un 5 a un tempo, ainda podemos subir a Castelo. Boa idea, Chincha. Alá imos. Pioliños todos. 1, 2, 3. Cedonia, meta segunda. E que me apaga a mí no desplazamento? Peregrinas o perigo e as ciudades polo vento, chegan as debuxas todas. Ai, mamasiña, que medo. Ai, ai, que golpe. É un dente menos. É a noite de bruxas máis emocionante da miña vida. Morcego, onde é que está ese príncipe meigado de xigante? Non é un príncipe e meigado. É o meu señor, o xigante xubenco. E advírtolle, mociña, que non lle gustan os picos nin as carantoñas. Ai, picou un bicho. Señor dos piollos. Non, Chincha, non é picadura de piollo. Semella picadura de mosquito. Van encher o corpo de espullas. Ai, picón tamén, dema de mosquito. Se cadra non é un mosquito. Pode ser tamén un príncipe meigado que semella un mosquito, que se lle dou un pico de amor, pode que volva ao seu tamaño natural e... Oi, Chincheta, explica ben a túa primeira lección nunha noite de bruxas. Os príncipes enmeigados non existen, porque as bruxas temos máis que facer que andar enmeigando e desenmeigando a realeza. Así que se queres andar por aí picando mosquitos, xigantes ou morcegos, alá ti. Pero eu, se vexo ese mosquito, esmagallo sen miramento. O meu príncipe mosquito escarangullado. Querido, desde as estampas, garrafadas en sí, calle do pavo, que contra. Pois que aprenda dunha vez. Que somos bruxas? Que o público anunciamos lleno de medo e que, a pouco que me descoide, isto convértese nun melodrama. Levantaron xa discusión. Pois vale, vou buscar o meu inmenso señor, o xigante xubento. Vale, vale, a carga. Ai, que emoción. Que besta horrible se está piques a aparecer. Ai, mamasiña, que medo. Miñas donas, meus señores, aquí chega o meu británico señor, o xigante xubento.
encoller, pero agora, de bella, vou desmemoriada. Imos que aquí non pintamos nada. Pero eu domino as novas tecnoloxías e, casualmente, levo aquí na miña maleta un ordenador portátil do máis xeitoso. É o último descubrimento cibernético, o máis avanzado do mundo da robótica. Oh, será para botalo mal de ollo, non si? Non, chamase Opuslisto. Todo sabe e todo pode ver. Desde as cousas máis grandes ata as máis microscópicas. Domina todos os datos, toda a sabedoría. Non sei, a min as cousas modernas, Oh, e tema de distancia. canta atrapallada inventar hoxe en día. Opus, listus, conectado, sinalar, opción, Primeiro plano. Tipo xuvenco. Escribir problema. tipo, cicante, con, encollemento, agudo, causa, descenso do volume do seu sangue de orixe parasitaria. Quen fala? Non entendí nada de nada. Está claro. Opus listus di que o xigante lle chucharon o sangue. Por iso encolleron. E dime, ollo listo, quen foi o chuchón? Quen? Vaya, xusto agora quedas en batería. Ja, ja, ja! Así que hai alguén neste castelo que anda a mollar a palleta contra miña. Vou dar contigo, bicho piolloso. Sexas quen sexas, agaches donde te agaches. Betty, non te des fantasma. E deixe en paz esta xente, que estaba a botar na man. Meu pobre, vai coller un trauma. Non será ele o que lle chucha. Non, non, os fantasmas son espíritus puros e non se alimentan. Pois eso está ben lucido para ser un espírito puro. Coitadiño, se cadra que é o espírito puro dun príncipe meigado. ¡Maldita idade do mago!
de mingurrias como a ti non merece ter amigos que lle boten unha man. A couca chincheta, en canto venga preparado, vaise converter nun xigante grande de corazón. Como que de corazón? E de corpo? Non te queixes, que a grandeza de corazón realmente se pode ter unha persoa. Ben mirado, yo sempre viví aquí como morcego son. E calquer día papá vos tamén. E agora teño xente que me axuda. Xa has visto como agrada o meu corazón. O morcego, bota, vai ser a coruñadilla nele, que xa son pobre grande de corazón. Sí, señor Xuvenco, que enorme corazón. O que eu temía, xa se montou o melodrama. Vou levar a esta cociña. Non vai a ser que veña moita xente e vai a ser con ese cousar. Nada, Xuvenquiño, cando quieres ir ao dominó, xa sabes onde estamos. E cando teñas fame vas ao mercado como todo o mundo. Esa está. Socorro, axuda, hai unha fía na cociña. Pois esmagro. Imposible, papá todo ve isto. Ja, ja, ja! Agora vai ser un mosquito grande de corazón. Estaba bo ese catiño. Non terán por aí outro para desemilgar a un príncipe convertido en mosquito. Xigante lampeiro, co seu corazón inmenso, fixo xeume de proveito. Alma masiña, que escarmento, e poña moito cuidado, que anda por este colexio, un mosquito chuchonero. Ai, no masiña, que verde,